Bueno, pois, sen dilación, vamos a ter a oportunidade, entón, de debatir as dúas ponencias ao mesmo tempo. Entonces, cando que irades, ven facer algunha pregunta, ven facer algún comentario pola vosa parte, o momento. Sí. Xeime unha cousa moi interesante que era a contraposición do que é o concepto de... Bueno, xa nem me acordaba do micro, verdade? Fixeime en algo bastante interesante, para mí foi o máis interesante de toda a ponencia que acabamos de presenciar, a división entre o concepto de proletario e o concepto de obreiro. O concepto de obreiro, non tanto así de proletario, foi bastante reivindicado polos movementos obreiros, valga a redundancia, polos partidos obreiros, socialistas e comunistas despois da Segunda Guerra Mundial. Recentemente, a extrema dereita está resignificando o que é o concepto de obreiro. Eu quería preguntar se a resignificación do concepto de obreiro é de obreiro por casualidade ou se é necesariamente de obreiro e non podería ser nunca de proletario. Non sei se me explico. Sí. Bueno, empecemos por último, ¿no? Efectivamente, os movimentos de extrema dereita sempre, desde que naceron, sempre, é dicir, pretenderon a afiliación, a maior afiliación dos obreiros, claro. Primeiro porque son moitos, e en segundo lugar porque, é dicir, é a coartada deles frente ao que din oporse. E, por outro lado, a desgracia de décadas de unha socialdemocracia que non quere identificar en absoluto, ¿no?, con outra socialdemocracia que pode existir na Europa, tivo como resultante justamente este auxe da afiliación da clase obreira aos partidos de extrema dereita directamente fascistas, ¿no?, como o Fronte Nacional en Inglaterra, ou Fronte Nacional en Francia, e en Inglaterra non me acordo como se chama, debe ser algo por o estilo. O UKIP. Que? O UKIP. Sí, algo por o estilo. Ben, e claro, vamos a ver, a diferencia obreiro proletario é moi fronteiriza, ¿no?, porque eu o que quero decir coa substitución é que exactamente deixar o significante obreiro como simplemente un trabador, ¿no?, o que se entende vulgarmente por obreiro, que é o trabador industrial, o trabador manual, ¿no?, e por proletario pues sería ese obrero xa non con conciencia para sí, como decía Hegel antes de Marx, ¿no?, que hai a clase en sí, e objetivamente, que aí vemos, salen da fábrica, a clase para sí, que son conscientes da súa situación. Eu creo que todos os obreiros son conscientes da súa situación. E aquí non é parvo nadie. Entón, había que analizar, para que hoxe non é o momento, desde que efectivamente só o concepto de alienación é o que determina que certos obreiros, pois, non só nun primeiro lugar voten contra as súas seus intereses objetivos, sino que incluso voten por intereses absolutamente antagónicos, ¿no? Aí tamén entra, por suposto, o tema que é fácil, a inmigración, decir, o que eu tamén contaba antes, ¿no?, no relatorio. É dicir, se hai un magrebí que presuntamente te ven a amenazar o posto de traballo, ¿no?, e encima se porta moi mal, ¿no?, pois, entón, claro, está claro, quen soluciona iso? Mano dura e o fascismo, como pasou co xudeus en Alemania. É dicir, gran parte, que me corrixan dos economistas, pero gran parte
da saída da crise da Alemania, que despois da República de Weimar, foi precisamente, era bastante fácil, non? Decir, con desplazar os judeus de todo tipo non digo de todo tipo de posto de traballo, non, pero tal, pues, efectivamente, se enchían con outros, non? E unha cosa máis que iba a decir, que pasa? Que si, o concepto de proletario pode ser un pouco equívoco porque, bueno, decir, é anterior ao de clase, non? Probablemente saben de Roma, non? Decir, foi, creo que foi, pois non me acordo, foi. Que decía, aquel que únicamente posúe a súa prole para sobrevivir. Decir, a súa prole que era para reproducir o traballo, para reproducir as relacións sociais existentes. Robespierre despois o retoma, dicindo que era parte que quedaba fora despois da convención do ano 3, dicir, a parte dos que da convención de Ventoso, era a parte que quedaba fora, digamos, da lei non, quedaba fora dos beneficios, non, que a revolución burguesa quería levar a cabo. Bueno, burguesa, como sabes, a Revolución Francesa é moi complexa porque hai moitas tendencias, e había tendencias, obviamente, que iban moito máis alá, o que pasa que non se daban as condicións, como por eso Marx decía, terroristas da ilusión, se chamaba, non? Non se daban as condicións para dar un salto dese tipo, non? Por último, non, é iso. Entón, recoñezo que se presta confusión porque proletario é un significante, primeiro, moito máis, como diría, duro que obreiro, non sei como sona, non? Parece algo que incluso está baixo obreiro, non? O proletario é aquel que toma conciencia, non só para sí, sino que toma conciencia e que se posiciona en contra do sistema do modo de produción capitalista no campo que fose. Eu quería preguntar se xa falando da organización e nos posicionamos co Partido Leninista de novo tipo e defeitamos outras como os conselleiros obreiros, como a Comunidade Internacional Situacionista, unha vez constituído, que fórmula debería seguir? Unha fórmula maoísta de guerra popular ou como acadar esa sociedade comunista? O imposible de saber, non? Primeiro porque, claro, cada nación é un mundo, nese sentido, non? Entón non podemos equiparar, xa non digo Galiza con China, non? Bueno, con China, cando China era China, non? Ahora é unha historia moi distinta, non? Pero claro, é imposible decir. O que sí, con partido de novo tipo, eu me refiro a que, a eso que dicen centralismo democrático, arriesgándome que se me chamara dinosaurio, non? É dicir, o centralismo democrático é unha cosa moi simple, non? É dicir, a xente decide, eso se eleva, despois hai outro problema, claro, a estrutura piramidal que teñen os partidos. Es que son problemas moi difíciles de non digo de solucionar, de fiscalizar. Porque, obviamente, en todas as estruturas piramidales, os que teñen información teñen o poder. Entón, é dificilísimo desfacer iso. Ahora, esos dereitos reais, non? De opinión, reunión, etc., é igual que ten que haber unha sociedade normalizados, ten que haber tamén os partidos. Perdón, sempre cando, obviamente, non vayan en contra dos presupostos fundamentais. Saía hoxe, ao longo de toda a mañá, o problema do dogmatismo no marxismo e se mencionaban determinados casos correntes e demais, non? E vostede facía fincapé o comezo da exposición en que o marxismo é, na súa propia idiosincrasia, antidogmático, non? E a miña pregunta é, pasa esta necesaria ruptura co dogmatismo por unha volta á ortodoxia do marxismo como tal? É incompatible a ortodoxia con antidogmatismo? Ou é precisamente... Non, en absoluto, claro. É que o que é ortodoxia é justamente o que se está, o que quero discutir. Non? En absoluto, claro. O antidogmatismo é iso, que non pode haber dogmas, ten que haber democracia interna, de todo iso, non é volver a ortodoxia.
con no volver ao trozo original non significa que hai que regresar a puntos absolutamente fundamentais, non? Sino cual o marxismo queda como unha cousa absolutamente deturpada, sin sentido. Una palabra aquí. Unha pregunta aquí, non? Sí, é por referirme á última parte da súa intervención, cando falou da coexistencia entre partidos políticos e movementos, non? Non sei se se refire, cando fala de movementos, ao que se entende por movimento social na teoría política. Os movementos sociais, é dos que falaba vostede? Non. É outra cousa. É outra Claro, movementos sociais é... Para un momento social con non me apelidos. Vale, non, o momento social e partido político coexisten perfectamente. Non, o que lle quero preguntar é o seguinte tamén. Vamos a ver. Poñéndonos na terra, que estamos en España, Galicia, aquí, España, tal. Coa actual estrutura dos partidos políticos en España, coincidindo basicamente con vostede, con toda esa ringleira que fixo de desiderátums, etcétera, do que teñen que reunir, que tería que pasar para que os grandes problemas dos que criticamos sempre que podemos a partitocracia española, esa nova clase social que se creou en España ao abeiro da Constitución española, do meu punto de vista, que tería que pasar para que todas esas eivas desapareceran. O sea, esa catarse, digamos, de tipo político, filosófico, ético, como se quiera chamar, como tería que producir para que todo ese tinglado desaparecera. Despois unha referencia, vostede fixo bastantes referencias a Robespierre, a Revolución Francesa. Chama a atención que non fixera referencia a digamos, dos prototipos, ou mellor, dos antecedentes históricos do comunismo, que foi Babet. Chama a atención que non fala de Babet é da conxura dos iguais. Un texto que supoño que se coñece, na que quedan perfiladas de xeito moi nidio moitas das cousas que despois o marxismo posterior adoptou. Gracias. Sí. Bueno, ten a razón, Babet, me esqueci de decir, foi o primeiro que utiliza a palabra ditadura do proletariado. É o primeiro que denuncia eso. Non coñezo a Babet suficiente, e por suposto a posición dos iguais, como para poder opinar de él. Non é o caso de Robespierre ocupaba unha posición, es que esa palabra é maldita, non? Unha posición centrista dentro da convención, pero evidentemente moi avanzada, non? Con respecto a outras faccións que existían na Revolución Francesa. E con respecto a que se pode facer para que haxe un cambio real, non? De todas as circunstancias. Bueno, creo que simplemente unha razón, un motivo político, non? Decir, para mí é a unidade absoluta de todas as organizacións que estén, unidade que non significa que se teña que unir en absoluto, decir, sino que a unidade de acción, non de programa, non programa, a unidade de acción ante todo tipo de injustiza, vamos a chamar así xenéricamente, non? Sea unha reforma laboral, sea un desahucio, sea lo que sea, ¿no? Lo que sea tamén decía de un principio, non podemos ir por partes, ¿no? Uns por un lado e outros por outro, ¿no? Eso o divide e vencerás, eso é majestuoso para a oligarquía, é o que pretende. Debe ser claro. Aquí en el centro. Hola, me gustaríame saber dúas cousas. Un, que é o que non fixo Lenin que debería facer a segunda oleada? O segundo movimento comunista do que falabas. Se isto tería lugar dentro dunha democracia liberal ou sería noutro sistema?
Home, desde logo, se se trata de repetir Lenin, o sea, aludindo a iso, non? O mesmo ten que aparecer por unha segunda vez, o distinguiría dos planos. Por segunda vez, como forza teórica e autocrítica con todos as eivas que tivo ao longo da súa historia, esa é longa, e en canto á democracia liberal non vou entrar niso, pero sí, dentro da democracia liberal, isto que acabo de decir, sí, se pode facer perfectamente. Repetir Lenin xa nunha democracia liberal un pouco máis complicado, non? Porque efectivamente, cando si se refírese a Lenin xa cando Lenin está a punto de tomar o poder, casi con as tesis de abril, non? Pero hai máis xente a que preguntar tamén. Volvendo máis ou menos á metade, citaches un fragmento do que facer de Lenin no que dicía que as masas non poden elaborar unha ideoloxía propia. O sea, despois mencionaste o ecoloxismo, o feminismo, esas loitas, e eu entendo que esas loitas parten das reivindicacións inmediatas das propias masas, entonces podemos definilos como ideoloxía burguesa. Despois hai outros autores do marxismo como Bloch, no marxismo cálido, que falan do marxismo como unha cosmovisión, unha forma de entender a realidade. A miña pregunta é: o marxismo como debe afrontar a loita ou a asimilación, o feminismo ou o ecoloxismo? Debe asimilalos ou, no sentido hegeliano, dobrenegalos e superalos? Bueno, esta última é de órgano, eh? Esta última é de órgano. Desde logo que non pode suplantar esos movimentos, eso é evidente. Pero non quería decir que os tiña que suplantar, non? Pero sabemos que hai un feminismo, ahora se chama burgués, non sei se eu estou no certo de que, bueno, si, se fala dun feminismo burgués e de outro feminismo que non creo que sería revolucionario, en outras cosas, non? Dun ecoloxismo digamos, de guisantes, non? E de outro ecoloxismo, non? Que efectivamente se dá conta de a predación da natureza, como decía Marx, non? Temos que deixar como boner patria familias ao noso mundo, aos nosos herdeiros. Temos que deixar, ao menos, como está, non má destruído, non? Esa división eu creo que vai haber sempre. Decir, nese do que eu chamei particularidades, non? Vai haber algúns que son máis susceptibles de comprender que unha das contradicións fundamentais é a contradición de clase, e outros que esa contradición de clase ou non a ven ou non a queren ver, ou simplemente non están de acordo con eles. Vamos a ver, temos dúas palabras máis. Manuel Fortes. De todos modos, perdón un segundo, de todos modos, incido no primeiro, de suplantar nunca, porque eso é romper calquer posibilidade dunha alianza real con superar. Pero que tedes por superar? No sentido de dobrenegarse a sí mesmo o marxismo, no sentido hegeliano, superar, elevarse a sí mesmo. Non, superar non. Eso mesmo. Para cambiar un pouco, vou preguntarlle a Ramón Maiz o seguinte, ¿no? Falaches na tua exposición de dos paradigmas, ¿no? Entón, a pregunta é, esos dos paradigmas non se basean en boa medida, en gran medida, ¿no? Quizá hai que matizar, pero en gran medida o Marx previo ao Universidade da Filosofía, o primeiro paradigma sustancialista, e o que ven despois, a Universidade da Filosofía, o Capital, como o outro paradigma non sustancialista. Quer dizer, algo así, como que Althusser, por exemplo, chama a ruptura epistemolóxica, que me usa o Capital, textos comunes, no? O Marzoa fala do proxecto Capital, que comeza coa Universidade da Filosofía, e que o propio Marx, no famoso prólogo, dice que recupera do que escribe
do que ten escrito o que escribiu a partir tamén da filosofía, o manifesto comunista e o demais. En cambio, non fai referencia ao anterior, non? Entón, todo o que escribe Marx, pensas, non? Que ten o mesmo valor ou podemos entender que esos dos paradigmas son realmente unha evolución do seu pensamento? Sí, moitas grazas. A cuestión é ben complexa. Eu o que propuña como lectura, en lugar da famosa coupure epistemológica, que é a ruptura epistemolóxica predicada por Althusser, sin negar que, evidentemente, hai un salto cualitativo na elaboración de Marx, e a reflexión de Marx ao fío das duras réplicas da historia, e, polo tanto, vive na súa vida. Se Marx fora un profesor universitario que está elaborando unha obra requintada, académica e pulida, tería máis sentido falar pois desas fallas, digamos, de coherencia, porque hai unha vontade de coherencia dentro da súa obra. Pero eu penso que Marx, sobre todo, é un revolucionario. É dicir, que o elemento que xustifica toda a súa o seu interese intelectual está ao servizo dun compromiso ético e político cas clases traballadoras pola emancipación das clases traballadoras. Entón, precisamente por eso, Marx, pese a empregar a dialéctica hegeliana da negación, e mesmo negación da negación a francesa, que di aquí nos escritos políticos, e mesmo entender ese vocabulario da ineluctabilidade da chegada do comunismo e da leis de ferro que conducen necesariamente cara ao comunismo, milita, non agarda que teña lugar esa revolución, senón que participa, se organiza, pasa por diversos formatos organizativos, polemiza, ás veces incluso excesivamente, porque ten milleiros de páxinas, non só ideoloxía alemana, dedicadas a criticar a colegas intelectuais, comezando por Hegel, desde os 20 e tantos anos, a todos os pensadores alemáns e mesmo franceses. E, por lo tanto, entendo que a súa experiencia organizativa na loita política ten uns serísimos, duros reveses en 1848, nomeadamente, pero tamén en 1851, ca chegada e a proclamación, digamos, o salto dictatorial que dá lugar ao Segundo Imperio e, finalmente, a grande esperanza que non agardaba, pero suscitou enorme esperanza, que foi esa sorpresa da Comuna de París de 1871. E entón, a miña idea a este respecto é a seguinte: esta loita de Marx entre dous paradigmas, na medida en que vai avanzando, non podemos remitila a, diríamos, miseria da filosofía, paradigma sustancialista, capital, paradigma da loita de clases, senón que se vai entreverando, e en todas as obras atopamos moi distintas, a veces na mesma páxina, atopamos afirmacións que resultan debedoras ou doutra lógica, porque, diríamos, as das dúas lógicas ten a súa razón de ser, penso eu, en tanta dimensión sustancialista, diríamos, o pago que el ten que facer, o custe personal e intelectual que fai precisamente por romper con seu mestre, con Hegel, a eses efectos, non a outros. A visión máis idealista, a esa dialéctica excesiva. E iso leva a ese recentramento materialismo, deso que logo se chamaría materialismo histórico, e que está presente, que o leva, diríamos así, pois a un camiño que agroma aquí e alá en determinadas frases, pero que entende realmente que a clase está preconstituída, que os intereses de clase abondan para constituir unha identidade de clase, que eses suxeitos que son clase entran en contradicción política e se manifestan, se expresan políticamente en un determinado momento, e que finalmente todo o Estado é un Estado, unha maquinaria de clase elemental. Claro, todo eso vai sendo retrucado, requintado, reelaborado nese outro paradigma onde mantendo a idea de que a clase sigue sendo un elemento fundamental, estructural do capitalismo que divide aos seres humanos en traballadores e propietarios dos medios de produción e aqueles que son propietarios da súa
nunha forza de traballo, e esa sigue sendo unha elección, digamos, fundamental e unha estructura que condiciona, pero xa o entende noutra perspectiva, entende máis ben como potencial de movilización que se complica ca aparición de outros actores, con actores que son variopintos, ca propia heteroxeneidade das clases, etc. etc. E iso podemos ver, e mesmo a idea do Estado. Iso non afecta somente a complexidade dos actores e que se constitúen na loita, que non están preconstituídos, senón tamén a propia idea do Estado como unha esfera ilusoria. A podemos atopar na crítica do Estado de Hegel e logo máis adiante en aspectos do Capital, donde, diríamos así, esa idea do fetichismo, do Estado invertido, desa neutralidade do Estado que mantén diríamos, a estructura fundamental do capitalismo. Por lo tanto, eu son máis partidario de velo, diríamos así, non atribuir exclusivamente ás obras políticas un paradigma distinto, porque nesas propias obras políticas atópase ca irrupción, 18 de Brumario de Luis Bonaparte ou Loita de clases en Francia, ca posición sustancialista. E no párrafo seguinte atopamos outra cousa. Mesmo, incluso na Comuna de París, ven sendo rebordado completamente por aquela experiencia completamente nova, pois hai párrafos onde se volve a decir a loita de clases que é inevitable, que levará a nova sociedade, etc. Atopamos a retórica. Por lo tanto, do punto de vista teórico, entendo que é útil, porque o que me preocupa na miña lectura é non rescatar a máis, non darlle, diríamos así, unha coherencia á súa obra, salvar a Marx, etc., facer a xeografía, sino que me preocupa decir que é o de Marx que está válido a día de hoxe, entendendo que hai moitas cousas que son de enorme interese, que son imprescindibles e, polo tanto, temos que atender e ler, sobre todo, aquelo que non é debedor do século XIX, da súa formación hegeliana e filosófica, e de dereito, etc., senón que é debedor da súa experiencia, do seu traballo intelectual, que van da súa experiencia política e traballo intelectual, que van eles ambos os dous da man. E, polo tanto, que me interesa iso. Hoxe en día segue sendo fundamental, a ti apuntabas antes na tua intervención, a idea de que nunha sociedade capitalista que interpela e constitúe aos seres humanos como individuos, segue sendo decisivo a idea de que non somos individuos, sino que temos unha raíz de clase e que cando se contrata no mercado laboral dunha banda non están dous individuos que contratan, senón que hai alguén que pertence ao mundo empresarial e alguén que pertence á clase traballadora e que, por lo tanto, o convenio colectivo, a negociación colectiva, a folga, a loita obreira, etc., os dereitos son absolutamente fundamentais. A xornada de traballo, as condicións de traballo, a democracia interna na empresa, son todo temas absolutamente decisivos. Pero para iso hai que manter esa idea de que a clase é un elemento fundamental, do mesmo que entender que nun mundo onde todo se volve mercadoría, ti falabas antes de Marzoa, pois esa idea de que todo o que é o é en canto constitúe unha mercadoría é un elemento central das nosas vidas, porque vivimos nun neoliberalismo que inclúe no mercado constantemente novos elementos, xa non materiais, unha casa, un coche, sino que inclúe o noso corpo, a nosa capacidade de creación, non só a nosa forza de traballo, sino a creatividade estética, cousas que entran nun ámbito como é o mercado, que Marx nos di, pois, ten, por definición, desigualitario e, ademais, por definición, pois deturpa as mercadorías, determinadas cousas que se introducen na lógica do mercado se non están pensadas para el, porque levan precisamente a esa idea de que o seu valor é o precio, non é o valor de uso, sino ese valor de cambio. E iso é o que utilice a miña guía de onde detecto precisamente que Marx non dá nada por suposto, e antes se falaba perfectamente a idea esta da subxectivación, que ese é un elemento absolutamente central, non tanto a pertenza concreta de clase desde o punto de vista económico, facer unha taxonomía, vostede en que traballa, senón realmente cal é a causa. As clases son heteroxéneas en si mesmo, o sabemos en día de hoxe, e aínda no capitalismo actual moito máis heteroxéneas, pero polo deso nos sirve para distinguir, e remato para non liarme moito, con dúas cousas. Eso nos permite entender, por exemplo, que o precariado non é unha clase nova que rompe a dinámica das clases, sino que o precariado é unha fracción da clase traballadora que ten unhas condicións determinadas e que temos que saber que esas condicións determinadas poden levar a que o precariado económico se transforme en precariado político, e ese precariado político, como vimos na historia con todo tipo de precariado do século XIX ou XX, e o Marx tamén o experimentou, pois ás veces se decata antisistema cara a dereita e outras veces antisistema cara a esquerda, e dai que teñamos
precariado e desposuídos non nos escoitan, que votan a partidos de extrema dereita e outros que votan a partidos de esquerda, porque hai esa oscilación producto de que forman un sector especialmente desestructurado da clase obreira. Ou nos permite, e xa remato con isto, entender, cando falamos de gran desigualdade salarial entre os executivos dunha empresa e os traballadores de base, como moitas veces se ve nos medios, de que estamos errando o tiro, non entendemos nada, porque ese executivo non forma parte da clase traballadora, é parte do capital. O seu salario forma parte da xestión do capital e, polo tanto, un análise de clase leva que teñamos que entender que ese executivo non forma parte dunha aristocracia da clase traballadora, senón parte integrante do capital. É extraordinariamente útil para análises políticos precisamente acudir a esta análise de Marx que nos desvela precisamente unhas raíces profundas do que, diríamos así, a simple vista non vemos, e non porque estemos engañados, sino precisamente parte do funcionamento do noso sistema, justamente o fetichismo, a mistificación do orden que nos aparece invertido, de individuos que contratamos, de emprendedores, de suxeitos que contratan no mercado de traballo, e realmente o que estamos é cun mecanismo de fondo que hai que desentrañar, que é precisamente a estrutura asociada en clases. Juan. Sí, só para esta idea última, non sei se ode, sí. Recollendo os dous paradigmas de o que fala o profesor Maiz, insistindo un pouco, a pesar de que os dous paradigmas están presentes en Marx, se non hai, do xuizo, algún tipo de evolución en conxunto desde o xoven Marx ao Marx máis maduro na prevalencia dun ou do outro paradigma. E, por outro lado, en relación con eso, si Paco, falache de modelo de fábrica, modelo de empresa, como que na época, digamos, neoliberal se patentiza ainda máis a vixencia do marxismo, pero digo, sino na época precisamente posindustrial e neoliberal non se precisaría máis do paradigma non sustancialista, sino dun marxismo máis heterogéneo, máis mestizo e máis menos vinculado a unha metafísica determinista. Sí, respondendo rapidamente. Primeira cuestión. Obras, evidentemente. Hai dúas obras fundamentais que, desde o punto de vista do paradigma non sustancialista da loita de clases, hai que ler e que son decisivas porque son dunha riqueza extraordinaria, que son o 18 de Brumario de Luis Bonaparte e a Guerra Civil en Francia. Esas son dúas obras nas que a riqueza extraordinaria. Hai atisbos de cando en vez do paradigma sustancialista, pero a riqueza das consideracións que se fan sobre o movimento en París da Comuna e sobre a propio desenvolvemento das clases, fraccións, etc., no 18 de Brumario, e mesmo todos os elementos simbólicos que levan a Napoleón a facer o home máis pequeno de Francia, unha grande figura e salvador dos franceses, pareceme extraordinario. Un mundo aparte, nada que ver ni siquiera que a loita de clase en Francia, manifesto comunista, con escritos ni con revolución e contrarrevolución en Alemania de Engels, que a veces se comparan. Esas dúas obras marcan, a mi modo de ver, a diferencia, aparte logo xa da estrutura do capital, das lecturas que podemos facer do capital, ou dos Grundrisse, no seu caso. E logo, en segundo lugar, é que esta perspectiva de Marx permítenos tamén non ser, digamos así, marxistas ortodoxos, é o que permite precisamente o diálogo de Marx con outras correntes filosóficas das ciencias sociais, evidentemente que hai unha impronta, pero a que nos permite precisamente un mundo cambiante non estar cerriles metidos nun paradigma sin sair de lendo marxistas e contramarxistas e paramarxistas, senón ler toda a chega das ciencias sociais, outras correntes filosóficas non fundamentalistas, o cal, diríamos, é un corpo que se revitaliza, é un instrumento que non podemos esquecer, pero tampouco vivir como unha catequese co furor do neófito, recrearnos nunha exclusiva tradición. Aí hai unha apertura enorme, porque Marx, entre outras cousas, era interdisciplinar, sabía 5 ou 6 idiomas, sabía literatura, o papel, por exemplo, que en todas estas interpretacións ten a dimensión tráxica, dramatúrxica, de como emprega constantemente a Shakespeare para entender a dramatis personae da Revolución Francesa, da Revolución do 48 e do 18 de Brumario, é extraordinaria. Esta iluminación, e precisamente por esa riqueza, xa non só, digo, política, sino tamén intelectual, cultural, en xeral, é moi iluminadora e, a mi modo de ver, é un estilo de traballo. Os alemáns teñen unha expresión que é a de Fachidiot, que é estúpido especializado, diríamos, non?
pois Marx rompe con todo eso, non? A idea de que os economistas falan de economía e cada quen, decíamos antes no mundo académico, e falaba Juanca antes de esa idea de que o mundo académico non, se o que estamos procurando é a superespecialización, publicar en revistas de impacto, etcétera, etcétera, faremos unha carreira de moitos méritos, pero estamos esquecendo que, no caso en concreto dos estudos das ciencias sociais, o que temos que preguntarnos non son por estupideces, aínda que as podamos medir estatísticamente, sino que temos o que a sociedade nos pide son cuestións relevantes, que atopemos solucións e fagamos preguntas sobre cuestións relevantes para as nosas sociedades, non nimiedades ou parvadas que non interesan máis que a un grupiño que traballa académicamente citándose entre eles e como bombos mutuos dándose palmadas na espalda. Esta é a idea de Marx e dai precisamente toda a súa trayectoria, o que levou de exiliado político daqui para lá, a traballar, a ler unha enormidade, pero algo co que quero rematar. Non estamos ante unha vida nada fácil. Marx escribiu todo o que escribiu, estas obras maravillosas de 18 de Brumario, que ainda hoxe nos maravillan, ou a Guerra Civil en Francia, que máis en tono de informe, pero extraordinario, que xa non digamos o Capital, escribinos pasando fame, sendo un refuxiado político, agardando a chamada do caseiro que lle viña a cobrar a renda e non podía pagar. Quero dicir que ese alento hai que introducirlo na ecuación, senón non nos funciona, non entenderíamos que é o que vai buscando os seus cambios, a súa perspectiva. Ese compromiso persoal nun mundo no que tratamos de facer unha crítica posmoderna ás veces compatible cunha vida persoal, gozando das ventaxas da molicie do estado de benestar, ese nivel de compromiso, ao meu modo de ver, é extraordinariamente interesante. Hai técnicas sobre a diferencia entre a empresa e a fábrica, non? Eu coñecín por circunstancias particulares xente relativamente nova, non? De 20 e pico anos e tal, e realmente se quedou un abrallado sobre as técnicas que hai unha especie de reunións que se parece máis, non sei se lo Opus Dei que outra cosa, non? Que está claro como están, o sea, creando unha competencia brutal entre eles, e eso iba ao hiperindividualismo, etcétera. Entón, decía que eso é máis fácil de darse unha empresa que na fábrica, digamos, si que ainda existe algo, non? Na fábrica, mira, estaba pendente de borrar isto, perdón. Pois, entón, é máis fácil que se dé emprego, non é que é máis fácil que se dá, é que se dá. Es que se dá, pois que non se dá má fábrica. E por outra parte, bueno, da metafísica, eso hai que esquecelo canto antes, non? É dicir, cando nós vemos un manual de marxismo dos editados naqueles países, bueno, pois eso es que non hai por onde colelo, é facer efectivamente do marxismo unha metafísica, xa non digo unha filosofía dogmática, que tampouco é, pero absolutamente deturpalo por completo. E o que decía Maiz, que estou totalmente de acordo, decir, por eso decía eu os teus usos do marxismo, non? Descriptivo, valorativo e prescriptivo, decir, ainda que puñen unas obras a cada en concreto, non é así, decir, están, como ti dices moi ben, entreveradas. A obra desa se pode ver algo de todo. Bueno, moi ben, este é o comenzo do debate, teremos oportunidade de retomalo, entonces quedamos todos convocados aquí a sesión da tarde ás 5 da tarde. Moitas gracias.